8 da tarde, atención, andaba a Garda Civil tras del e iso sí, atención ao que pasou porque o tipo escapou, basicamente. Pero atendede ben o que fixo o condutor dese coche, un mozo da Valenzá de 21 anos que non ten carné. Tras o sinistro, o pasado venres ás 3:30 da mañá, o mozo decidiu abandonar o coche siniestrado e ir a agocharse á festa das Curuxeiras, moi próxima. Meteuse entre a xente para disimular, pero varias testemunhas levaron os axentes da Garda Civil ata o rapaz na festa. Cando os viu chegar, comezou a correr e fuxiu, meteuse directamente no monte. Pero ollo, como remata esta historia. A Garda Civil montou un control para dar con el e conseguirono. Pillárono pasadas as 6 da mañá, tentando esquivar o control agochado nos asentos de atrás doutro vehículo. Tivo axuda, por suposto, xa está sendo investigado por un presunto de delito contra a seguridade viaria.